Huracán Porriño, o seu servizo dende 1974. Dispoñimos da maior gama de neumáticos e llantas ao mellor prezo. Descontos de ata un 50% en mecánica, pastillas, aceites, embragues e amortiguadores. Situado na estrada Atios Porriño, preto da gasolineira. Huracán, o seu taller de toda a vida. 986 33 0001. Señoras e señores, adiantamos xa a xornada do vindeiro domingo que estaremos neste campo. Isto é Gondomar, as Gaiandas. Aí está a grada principal onde estarán as nosas cámaras de Minuto 91 para traer o mellor dese Gondomar Arosa SD. Un Gondomar que ven de perder en Mondariz o liderato, agora teno o Areas de Felín. Un Arosa que chega aquí tras a victoria ante o Pontevedra B. Adiantouse unha xornada, pero un partido que estaba aplazado. Pontevedra B 2, Estradense 2. Xornada xogada este mércores. Nos estivemos en Gondomar esta tarde. Estalles a falar Nel Fernández a 3 días desta xornada de Liga que se xogará neste campo. Isto é Gondomar as Gallandas. Estivemos cun membro da directiva. Estivemos con Pepe para falar dese Gondomar Arosa SD. E tamén da lesión dun dos xogadores. As nosas cámaras aí, donde se retiran as entradas. A cámara preparada de Minuto 91. E así falamos co membro da directiva Pepe. A 3 días desta cita coa Arosa nas Gallandas. Un Gondomar que vende perder o liderato ante o Mondariz. De novo recuperou no equipo do Areas, o equipo de Celín. Así que o equipo de Marcos ten diante de sí un gran rival. Un Arosa que chega aquí e un equipo que quere voltar á terceira división. O seu sitio ideal para este clásico galego. Pepe, membro da directiva do Gondomar, a expectativa do que poida acontecer o vindeiro domingo, non? A ver, que o falen con Marcos, o adestrador, e dixenlle se vos interesaba o ascenso á terceira división. Aquí parece que nadie lle interesa o ascenso á terceira. E Felindo Arias dixeme se nadie lle interesa que se para a liga, eles ascenden. Sí, bueno, creo que nadie pode renunciar a nadie, non? A nada. Os que estamos aí arriba será por méritos propios e por suposto, pues bueno, hai que conseguir deportivamente estar o máis arriba posible e despois, pois, de cara a próxima temporada, según circunstancias, xa se miraría e tal, non? Pero, vamos, nós en principio non temos que renunciar a nada. E sobre o rival que me dices do Arosa, pois efectivamente é un rival que parece que está indo hacia arriba, que é un rival Viñen de gañar co Pontevedra 2-0. De gañar. O Pontevedra acaba de empatar onte co Estradense, o partido aplazado 2-2, sí. Sí, pois bueno, que parece que vai ser un dos equipos que vai estar tamén aí arriba, pois bueno, pois intentaremos pois as cousas moi complicadas, e bueno, eles sabrán tamén que o tendrán complicado, porque estamos aí arriba, pois digo, como dixen antes, por méritos propios. E bueno, despois xa sucederá o que tiña que suceder, xa miraremos. Pero que pasa, que tedes medo a ascender, que económicamente teñades que desenfundar máis diñeiro dentro do bolsillo? Sí, bueno, ese é un problema que supoño que tendrán todos os clubes, non? Que efectivamente as cousas están... Sin embargo, eu estuve moi mal, pero bueno. Estuven aí unha semana televisando Porto Novo en Deportivatios, así como Areas Verín, e os presidentes, tanto Valentín do Porto Novo como Freitas do Areas, me dixeron que na terceira non se pero tanto diñeiro. Sí, bueno, non sei, só teríamos que despois valorar, facer contas, mirar, non? Porque parece que entra as quinielas, non? Sí, claro, había que mirar iso, algún diñeiro da federación... Hai que ter socios, iso máis claro que... Bueno, iso é unha cosa que nós, en un principio, nós que nos planteamos deportivamente, pois, pelear por estar o máis arriba posible. Despois, pois, xa buscaremos amaños para poder estar en terceira e ojalá sea así, a ver. Cantos socios ten o Gondomar, Pepe? O Gondomar, pois, ten 260 e pico, máis ou menos. Non ten moitos para un pobo... Sí, claro, en principio non é moito, pero bueno... Mais vale que haya poucos para o que pagan o mes, o ano. Digo chetos que realmente pagan, como algo máis, pero bueno... Sí, bueno, pois iso que interesa. E antes de despedirnos, unha nova triste, non? Que tedes aí un rapaz lesionado, non? Sí, bueno, do xogador do Gondomar. Que pasa en fútbol. Tuvo unha rotura? E tal, rotou unha tibia, pero non, vamos. Já ten para bastantes meses, non? Sí, para 3 meses ou así, a ter tal. Pois a temporada se acabou, claro. Xa rematou e tal, entón é unha pena, non? Que están aquí, oye, por amor ao arte, digamos, e claro, que se veña un percance destes, pois sempre é bastante doloroso, non? Bastante tal, mando un abrazo, rapaces, de aquí. Xa. Bueno, pois o domingo
Vémonos en as gallandas. Pois o dito, aí estaba Pepe, membro da directiva, lembrándonos esa nova triste dese xogador do Gondomar con tibia e peroné rota. Acabouse a tempada. Nos estaremos a 7 da noite para traer todo o Gondomar Arosa SD. Aló, Yesnel Fernández, sempre coas novas e coas entrevistas. Achegámonos até a Gondomar para traer estas novas da directiva Pepe do Gondomar.